As aplicacións da inteligencia artificial son moitísimas, e cada vez máis. Vou a comentar algunhas, para que vexamos tamén un pouco a diversidade desas aplicacións. Empezarei por unha que desenvolvimos aquí no CITIOS, no Centro de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes da Universidade de Santiago de Compostela. Dende maio de 2015, o Servizo de Predicción Meteorolóxica de Galicia, Meteo Galicia, inclúe para cada un dos 313 concellos de Galicia unha narración en galego, en español, da predicción meteorolóxica para os próximos días. Isto se fai a través dun software que nos desenvolvimos a través dunha técnica que se chama de conversión de datos a texto. Eso significa que datos, gráficos, símbolos poden ser sintetizados nunha narración de tal modo que sexa lexible para as persoas e, por tanto, máis facilmente entendible. Os móviles que levamos todos son cada vez máis soporte de servizos e de aplicacións múltiples, moitas delas apoiadas en elementos de sensorización que integran estos dispositivos. A través deso poden percibir a contorna, poden ter moita información que pode ser utilizada a través de estrategias de inteligencia artificial. Ahora estamos vendo algunhas desas aplicacións na pandemia que estamos sufrindo precisamente. As aplicacións que usan os móviles para o rastrexo de contactos, Radar COVID en España e nas nosas comunidades autónomas, utiliza unha sinal de baixa potencia, Bluetooth, que permite a intercomunicación entre móviles e que, por tanto, a través de estrategias de inteligencia artificial pode decirnos en que medida podemos ter risco de ter sido contaxiados cando estivemos un tempo suficiente na proximidade dunha persoa que deu positivo. Situm, unha spin-off, unha empresa que naceu da investigación que se desenvolve aquí no CITIOS na robótica autónoma, usa moitos máis elementos sensoriais, xiróscopo, magnetómetro, a sinal de wifi que hai dentro dos edificios precisamente para ubicar con moita precisión os móviles en interiores donde a sinal de satélite non penetra. E, por tanto, todos os servizos xeoposicionados que temos no exterior de forma directa a través do GPS non son posibles se non utilizamos este tipo de sensores e fundimos toda esa información a través da inteligencia artificial. Outro caso moi espectacular, unha empresa de Estados Unidos, Heisinger, hai un par de anos, a través da análise, da aprendizaxe sobre en torno a 2 millóns de electrocardiogramas de uns 400.000 pacientes, foi capaz de deseñar unha inteligencia artificial que permite predecir moito mellor que os expertos cardiólogos a posibilidade de que unha persoa poda ter unha morte temperá antes de un ano debido a patoloxías cardíacas. Bueno, son algúns dos exemplos, pero tamén hai elementos que nos levan á reflexión, é que unha tecnoloxía tan poderosa como a inteligencia artificial, lóxicamente, permite tamén un mal uso, permite o abuso, ás veces incluso non de modo consciente, non de modo malintencionado. E iso nos leva a que teñamos que ocuparnos de moitas cuestións importantes para non ter que preocuparnos precisamente. Indo a este mismo exemplo de Heisinger, está demostrado, lóxicamente, científicamente, que a capacidade predictiva a través do electrocardiograma desta inteligencia artificial é superior ao dos expertos cardiólogos, pero non se sabe por qué. É dicir, a máquina aprendeu a resolver mellor que as persoas un problema complexo, pero sin saber que sutilezas ou que elementos do electrocardiograma son, ao final, definitivos para poder ter esas prestacións. Claro, isto nos leva a dúas cuestións moi interesantes, cando menos. Unha, a necesidade de explicar como estas inteligencias artificiais son capaces de aprender a resolver certo tipo de problemas. Sin esa explicación, as persoas dificilmente vamos a poder asumir e confiar nestas máquinas en tarefas que ademais son moi sensibles ou poden ter unhas implicacións moi importantes para nós, como son todas, en xeral, as do ámbito médico. Pero, ademais, incluso nos leva a outro aspecto que
en este caso moi positivo, e é que a máquina pode aprender cousas que van máis alá do coñecemento que fomos adquirindo a través de toda a historia da humanidade, como neste caso o coñecemento sobre o que o electrocardiograma nos pode evidenciar ás persoas. Indo sobre as cuestións que nos deben de ocupar e das que nos debemos de ocupar de modo intenso, quizás o paradigma poden ser as armas autónomas. Hoxe en día hai dispositivos tan pequenos como un dron que cabe na nosa man, que poden integrar a capacidade de recoñecemento facial, por tanto identificar a unha persoa como un obxectivo, achegarse a ela e facer explotar unha carga explosiva de poucos gramos suficiente como para fulminar de forma instantánea a esa persoa. A diferencia respecto ás armas convencionais é que estas normalmente, sobre todo as que teñen unha capacidade de destrucción masiva, só están ao alcance dos gobernos, e incluso de algúns gobernos nada máis. Pero este tipo de dispositivos, estas armas autónomas de baixo custe, están ao alcance de mafias, de terroristas, de persoas que realmente teñan unha mala intención de cara ao seu uso. Bueno, en definitiva, son aspectos que deben de non de alarmarnos, pero sí que, como decía, deben de preocuparnos en canto a poder anticipar todo tipo de usos inadecuados, porque ademais as máquinas, igual que as persoas, fallan, pero ademais fallan de modo máis estrepitoso, é dicir, cometen errores máis drásticos, podemos decir, na medida en que só son competentes, e aí sí que o poden ser moito, en ámbitos moi concretos, en problemas moi ben identificados para os que foron diseñadas. E ademais o son na medida en que ese problema se desenvolva no contexto ou nas circunstancias que foron previstas ou anticipadas. Senón, a súa degradación no seu rendemento, nas súas prestacións, é moi grande. Poñamos un exemplo que ademais é moi cómico, non? Hai unhos meses, nun partido televisado de modo automatizado nunha liga inferior escocesa, unha máquina guiada por inteligencia artificial para ir seguindo o xogo, recoñecendo o balón e, por tanto, movéndose conforme o balón se vai movendo polo campo, confundiu a cabeza de un linier que estaba rapado ao cero sistemáticamente co balón. Por tanto, aqueles que observaban desde as súas casas o partido viron moito máis como corría o linier pola banda que como os xogadores executaban o partido de fútbol, non? Ben, para rematar, aínda que poderíamos falar de moitos outros aspectos que requiren a atención, digamos, non só dos que somos investigadores en inteligencia artificial, senón de moitas outras persoas do mundo da ética, do mundo do dereito, do mundo da economía, da sociedade no seu conxunto, non? Para rematar, sí que me gustaría falar de algo que vai a ter un impacto enorme e xa o está tendo, que é a automatización do traballo a través de máquinas. Un exemplo que pode ser moi evidente é o dunha empresa chinesa que hai poucos anos automatizou prácticamente de forma íntegra, de forma plena, unha planta de montaxe de dispositivos electrónicos, fundamentalmente móviles, donde traballaban inicialmente 650 persoas e pasaron a traballar menos de 50, é dicir, se automatizou de golpe máis do 90% do traballo humano nesa planta, conseguindo ademais aumentar nun 250% a produción e reducir nun 80% as eivas, os erros de montaxe nos dispositivos. Ben, moitas veces tendemos a pensar, a xente tende a pensar que este proceso de automatización significa robotizar e facer aquel traballo físico máis rutinario, menos interesante, incluso que pode ter algún tipo de risco na súa execución, automatizalo a través de máquinas, de robots, a robotización. Pero o certo é que cada vez máis, e sobre todo, é software.
o que automatiza as tarefas, as accións que hasta ese momento se desenvolvían por persoas. E aquí, ademais, automatizando labores que requiren xa de un traballo intelectual e de unha formación de medio, incluso alto nivel por parte das persoas. Que vai a supoñer isto? Pois vai a supoñer que millóns e millóns de persoas perderán os seus empregos pola vía da automatización e non poderán asumir eses outros millóns e millóns de traballos novos que normalmente van a orbitar en torno a esta economía digital ou a economía da inteligencia artificial. Ben, para eso, os gobernos se teñen que preocupar de establecer a necesaria rede social de amparo a estas persoas de algún modo desahuciadas do ámbito laboral, se teñen que preocupar de formarnos non só durante as primeiras etapas de vida, senón ao longo de toda a vida, e desde logo as empresas teñen que apostar non por sustituir a persoas meramente por máquinas por un aforro directo de custe, porque isto ten un moi corto percorrido, senón por innovar arredor da inteligencia artificial. En definitiva, e como resumo, a inteligencia artificial, probablemente a tecnoloxía máis potente que desenvolvemos nunca, ten que construirse, deseñarse e utilizarse a favor e arredor das persoas, e non, desde logo, en contra das persoas ou a costa das persoas.